Moitas veces. Canto aprendemos un día máis co Polipaco. Sempre unha maravilla ter a Abelardo e o Polipaco, que recordamos que vende gañar outra medalla de ouro polo seu labor divulgativo. Parabéns de novo, Abelardo. Gracias. E ademais, pues, parabéns tamén por unha noticia que vimos ben fermosa no que axudas a xente, non? En Sanxenxo, de cara a mobilidade, coas bicicletas que acabamos de ver un sinal. Os inmigrantes que temos ali, demos unha charla, enseñamos as normas básicas para poder montar en bicicleta e circular con seguridade, porque están facendo un curso nun instituto de ali de mecánica, entón, claro, teñen un desplazamento de uns 10 kilómetros, a única forma que tiñan, porque o transporte público non dá, entonces era ir en bicicleta, pero claro, os primeiros días incluso iban sin casco, entonces, bueno, dixemos, no, aquí hai que decirlle algo, casco, chaleco, e despois as normas de señalización, algún me viña con chanclas. A ver, entonces, inda que eso, como dicíamos antes, non é que sea obligatorio, pero, hombre, ir con bicicleta con chanclas non ten moito sentido. Sentido común. Claro. Sentido común, sí. Entón, parabéns por esa información e formación a quen a precisa, neste caso. E que eu creo que unha das partes importantes da policía é, sobre todo, esa policía informativa e divulgativa. Oxalá toda a policía fora con Martín. E que contento está Antón, porque agora aprobou con sobresaínte a marcha de vacacións. Antón non conocera o Polipaco, por iso lle faltan puntos. É outra visión da circulación do tráfico. Claro que sí. Cando volva Abelardo e Polipaco, volva Antón Reixa tamén. Moitísimas gracias, Antón. Gracias, Abelardo. Calla man ao Polipaco, Antón. Aí. Claro que sí. Graciñas.